Acaba de empezar a campaña da renda e seguro que moitos pensaron en tirar de intelixencia artificial para facer a declaración con máis facilidade, pero ollo, os xestores advírtennos que hai moitas casuísticas persoais que a intelixencia artificial descoñece e que pode levar a cometer erros. Un contribuinte consulta a intelixencia artificial o seu borrador da renda. Dille que está correcto. Por prudencia, pide consello ao seu xestor. Os datos numéricos están correctos, pero temos que modificar o tema que falamos. Había un erro nos datos persoais. Por sorte, non o presentara. Recomendaría que se alguén o quer probar, que o probe, pero creo que todavía é cedo para facer un borrador ou unha renta con IA, ou polo menos cunha IA xenérica, e que acuda a un profesional ou a unha gestoría ou asesoría a, polo menos, a revisalo antes de presentar nada. Na rúa tamén se amosan cautelosos. O emprego da IA é moi extendido, pero eu non emprego para iso. Por algo tan importante como a renta, eu non o deixaría na IA. De feito, teño unha xestora, estou moi contenta con ela. Sigo preferindo pagalo e facer as cousiñas ben, máis que deixalo na IA. A mí pareceme delicado, porque ao final estás te fiando dunha inteligencia artificial que non sabes realmente se está adaptada o que ten o borrador da renda. Este é o problema, que hai datos que a intelixencia artificial pode omitir dando por válido un borrador que supoña algo sancións ou que lle faga perder deducións. Cuota dun colexio, algún tipo de arrendamento, os gastos dese arrendamento, por exemplo, novidades como poden ser este ano o tema dos gastos deducibles dos libros dos nenos, ou incluso que a IA chegue a mezclar deduccións que se poden aplicar en outras comunidades autónomas e por erro se apliquen a nosa. Algunhas IA xa se amosan precavidas e elas mesmas che din que o mellor é sempre consultar un profesional.